o no que non. Ola amigos, fixadevos ben nesta corda porque hoxe ides ver como o no que vou facer nela se desata a sí mesmo sen máis axuda que a da miña maxia máxica. Aí vai o no, ao que mesmo lle vou dar máis dunha volta. Apreto agora un pouco e xa está. Un no totalmente anoado. Pero ollo agora, tiro dos extremos e manda truco o no vou. Para facérmolo o truco de hoxe só precisamos unha corda. O primeiro que temos que facer coa corda é igualala, tal e como vedes aquí, e formar con ela unha tesoira imaxinaria. Se a collemos como se fósemos cortar algo con ela e tiramos un chisco, parecerá que vimos de facelo primeiro no. Logo, botamos man dos cabos da corda e ao introducírmolos polo ollo, simularemos o segundo no. Apretamos por último os falsos nos, collemos a corda polos extremos e estiramos. Os nos que non eran nos desaparecerán por arte de maxia ante o asombro dos nosos amigos. Agora o truco está nas vosas mans.